A proposta dun peche temporal dos bancos de libre marisqueo formulada pola Xunta das Confrarías xerou disparidade de opinións. Dende o Pósito de Rianxo, con gran dependencia do libre, amósanse moi críticos coa xestión autonómica, que acusa o sector de perda de interese ante as dificultades para extraer recurso no Boído e Cabío, posto que os lombos permanecen pechados. É unha falta de respeto ao sector, dicindo que non é que hai falta de interés, sobre todo estou falando sobre o puerto de Rianxo, porque aquí en Rianxo do libre marisqueo é do que se vive a maioría do ano, sempre estamos esperando que se abran os lombos, ou o Boído ou o Cabío, porque realmente era os meses que máis beneficios se tiña a nivel de personal e a nivel de cofradía. A min que se diga que esa falta de interés sobre os bancos parece unha falta de respeto moi grande. A verdad que estamos moi enfadados ao respecto sobre estas declaracións. O que non vamos a permitir é que tamén se diga que se levan invertidos 57 millóns de euros este 2024 cando non se veu ningún tipo de actividade a hora de facer nada sobre os bancos. O patrón maior rianxeiro responsabiliza a Xunta da baixada da produtividade ou non adoptar medidas para a rexeneración dos bancos. Aplícanse as mesmas un ano tras outro dende hai máis dunha década sen resultados. Levamos 10 anos facendo a mesma inversión sobre os bancos de regeneración, estamos vendo que os resultados non son os esperados, o que estamos vendo é que por parte da Xunta si non hai interese a hora de querer recuperar os bancos. Non sabemos cales son os intereses, temos unha idea de cales poden ser, que é o de privatizar un pouco ao sector, estamos moi enfadados ao respecto sobre isto. Terán que empezar a tomar medidas serias sobre o in situ, quer decir, no mar, a hora de ejecutar. Nos pensamos, e volvemos a repetir, que o principal problema é o tema de vertidos, está habendo vertidos. E quero dicir, non o marisco que está salindo sale contaminado, ao contrario, sale en perfecto estado. Está o Intermar para comprobar que o marisco que sale ao mercado está óptimo para o consumo. O que non pode ser é que se estén botando vertidos, os cales matan os desoves. Ese é o problema máis grande que estamos tendo, porque cando hai un agarre de marisco, aos poucos meses, sin chover e sin nada, morre. Por que morre? Eso é o que hai que mirar, non é facer estudios por facer. Ante as dificultades que está a atravesar o sector, o patrón maior de Rianxo bota en falla unha resposta máis contundente por parte do resto de depósitos, posto que o futuro do marisqueo pende dun fío.